Bisao é un salto pequeniño de Cabo Verde a Bisao para este encontro. Vamos ter de conductora da entrevista Cintia Álvarez. Ela é socióloga con formación en políticas sociais e é xornalista e escritora. Escribiu un libro Black Woman in Science e antoloxía Yo Migrant Woman e deixo bola con Xavier Lombardero. Hola, boas tardes. Benvidas todos e todas. Xavi, Hola, ¿qué tal? ¿Cómo vas, Cintia? ¿Qué tal? moi ben, Xavi. Por aquí estamos. Estou, na verdade, moi agradecida por estar aquí e poder conversar contigo un ratiño. Así que nada, si queres podemos empezar xa esta conversa que temos preparada. E o primeiro que quero facer é presentar, facer unha pequena introducción. Que Xavi Lombardero é licenciado en Socioloxía, contando con máster oficial en Migracións Internacionais e Mediación Intercultural da UDC. Conta con, bueno, unha longa trayectoria no sector da cooperación internacional para o desenvolvimento, onde traballou como técnico de proxecto e consultor tamén para diferentes entidades en Nicaragua, Honduras ou Senegal. Actualmente traballa nun proxecto da ONG Miradas al Mundo en Guinea-Bissau. Fai parte do Consello de Redacción do Salto Galiza. Así que nada, benvido, Xavi, boa tarde. Boa tarde, Cintia, boa tarde. Eso de longa trayectoria soa que son moi vellos xa. No, no, no tanto, no tanto. Si queres, Xavi, o primeiro é saber canto tempo levas en Guinea-Bissau, en que consiste o proxecto no que actualmente traballas? Bueno, en Guinea-Bissau cheguei a primeira vez en 2006, a moitos anos, aí fixen unha primeira temporada de 3 anos. De aí cambiei a Centroamérica, como ben dixeches, estiven a traballar 4 anos máis, 2 anos en Honduras, 2 en Nicaragua. Pero sempre mantiven a vinculación con Bisao. Eu despois regresei á universidade, estiven un pouquiño que de aí a conexión coa compañeira Lucía Oca, estiven un pouco no ESOMI, no equipo de migracións internacionais que hai na UDC, bueno, intentando facer a tese doutoral, pero sempre vinculado dende o 2006, case todos os anos vou por ali. Ou ben de ferias, porque estou namorado do país e da súa xente, ou ben por traballo. E despois así nos últimos anos, volvín estar casi 2 anos ali con unha organización andaluza e actualmente estou, como ben dis, con Miradas al Mundo, que é unha pequena ONG galega onde facemos un traballo na zona fronteriza con Senegal, na parte sur, ou xa, na parte norte, perdón, do país, colindante coa Casamance, co sur de Senegal, e ali a ONG basicamente Miradas o que facemos son traballos en torno a partir dunha aldea onde temos a nosa sede, pois cubrimos as necesidades ou intentamos, mellor dito, cubrir as necesidades de 12 aldeas que temos ao redor. Basicamente, en termos de educación, sobre todo, temos como unha rede de escolas comunitarias, pero que xa están incluídas no sistema público, as que vamos apoiando, pois con material escolar, con reforzos pedagóxicos para os profesores, con material cando hai problemas de infraestructura na propia escola. Vinculado a iso, bueno, como é unha nega pequena que non quere crecer e que quere ficar onde está a traballar, todo facemos con persoal local, o sea, nos temos un equipo local de persoas que fan o día a día dos proxectos, e aí van surdindo novas necesidades. Entón, temos tamén unha importante componente de traballo. Unha primeira pata sería a educación, unha segunda pata sería os pozos, que precisamente a Diputación da Coruña, na convocatoria de 2023, financiou 2 pozos en 2 aldeas das que traballamos, bueno, basicamente son un pozo duns 20 ata 22 metros, cun sistema de bombeo solar, cun depósito elevado a 4.000 litros e tiramos canalización para que as distintas bairros das aldeas, que aquí son grandes, ou neste caso, neste proxecto eran 2 aldeas grandes, pois teñan fontes de auga e poidan conseguir auga, que ademais é un traballo que acostuman a facer os nenos e as nenas, concretamente. Basicamente temos esas 2 grandes patas que é educación, pozos,
e unha terceira parte que é o traballo con mulleres, que basicamente revalorizando produtos locais e intentando xerar autonomía. Aquí o mato ou a selva ou o bosque tropical, como queiras chamalo, eles lle chaman mato, é bastante rico e diverso, ten moitísimas frutas, ten plantas medicinais, bueno, intentamos traballar coas mulleres eso, estamos tamén pensando a intentar facer mel de manglar, porque, bueno, Guinea-Bissau é un país cunha biodiversidade brutal, ten moitísimo manglar, casi toda a súa costa é manglar, e intentamos, bueno, estamos agora con pequenas experiencias de eso, de facer apicultura, facer tamén como é un país que non ten rías, pero ten bolóns que son como as nosas rías, son grandes brazos de mar que entran, se mezclan con agua doce, aí hai partes do sedimento que podemos aproveitar e traballar coas mulleres a creación de sal que ao tempo serve para un país moi pesquero ou con bastante pesca artesanal, xa tivo máis da que ten agora. Bueno, esa sal sirve para conservar o peixe de distintas maneiras, basicamente. Genial, Xavi. Xa nos tenes falado entón de máis ou menos, porque a seguinte pregunta era cales serán, bueno, esos resultados que se agardan no futuro, pero máis ou menos xa temos toda a información referente a esta cuestión. Agora, gustaríame moito saber si dentro de estas actividades que tedes, tedes algunhas actividades para difundir Galicia ou para que se coñeza de algún xeito Galicia en Guinea-Bissau? A verdade é que non, dende a ONG non facemos moito iso, bueno, alén de sí, o sea, cada vez que hai un financiamento, nos traballamos case sempre con fondos propios a través de socias e socios que temos, pero sí que temos financiamento público a través da convocatoria de microproxectos da Xunta de Galicia e da Diputación da Coruña, como xa falei. Ás veces presentamos ao Ayuntamento de Lugo e nos ten, de feito, agradecer as tres institucións o apoio aos pequenos proxectos nosos. Alén de eso, de comentar de onde ven o diñeiro, os fondos, explicarse a xente, bueno, que ao final son fondos públicos de determinadas, bueno, neste caso a Diputación da Coruña, se explicas un pouco que en que consiste a xunta igual e tal, pero non temos, a verdade, moita difusión da galeguidade, tedes que desculparnos. Nada, Xavi. E dentro das actividades, tedes visto si é recoñecible Galicia en Guinea-Bissau, que se coñece dela, ou si, por o contrario, non se coñece nada? Bueno, a verdade é que diría que sí, que algo se coñece rápido en canto falas, bueno, como é un país excolonia portuguesa, rápido en canto falas que estás ao norte de Portugal, que non tes moito que ver nin con flamenco, nin cos toros, nin... Pois rapidamente xa te ubican e moitos deles no seu momento, ademais, bueno, xa aparte do Cabo Verde, Guinea-Bissau, que foi o país anterior, teñen moita relación coa pesca e hai moito barco pesquero galego e sí que hai moita, ou bueno, algunha xente que foi formarse a Vigo, que estudou en Vigo, todo relacionado con temas de pesca. Entón, bueno, sí que hai certo coñecemento, pero bueno, tampouco te creas que moito, nin hai actividades de difusión de Galicia, nin nada, porque en realidade agora mesmo ONGs galegas propiamente diría que somos a única. É certo que hai máis galegos traballando en cooperación aquí, os que saúdo dende xa, e que pero non te creas que hai moita difusión. Xavi, que parecido e que diferente en Guinea-Bissau en relación aos outros países nos que estiviches como cooperante? Bueno, a ver, eu creo que similar, a ver, eu estive sobre todo, xa te digo, estive en bastantes países, pero traballando e vivindo e residindo, que realmente cando coñeces, non con viaxes de 15 días ou 20 para facer unha consultoría, Bissau, Honduras e Nicaragua, que son os tres onde máis estiven, comparten o tema climatolóxico. De feito, as tormentas de Guinea-Bissau atravesan o Atlántico e se converten nos huracáns na zona do Caribe. E despois a riqueza e a diversidade cultural. Bueno, de feito, en Bissau é moito maior aínda que en Nicaragua, onde
ou en Honduras, onde hai Costa Garífuna, que son os pretos que poboan todo o Caribe, que veñen dunha relación de escravitude, son como, bueno, os descendentes dos escravos que no seu momento foron furtados do continente africano cara ao Caribe, cara a América, pero en Bisao aínda esa riqueza cultural é moito maior, o sea, bueno, se fala de que hai entre 21 e 27 etnias, polo tanto cada unha ten a súa lingua, e por eso tamén é necesario, como en Cabo Verde, bueno, o criol, que é a lingua oficiosa. A lingua oficial é o portugués, pero a que fala todo o mundo en todos lados é o criol, que basicamente, como comentaban as compañeiras caboverdianas, pois eu diría que o balanta, que a etnia mayoritaria na Guinea-Bissau mezclado con portugués. Eso serviu no seu momento, bueno, pois para intentar colonizalos, desgraciadamente, dun xeito máis doado, foi a lingua, porque despois xa te digo, a riqueza e a diversidade cultural é enorme, dende as zonas do leste, onde hai máis presencia de etnias musulmanas, as zonas onde eu traballo, que é máis animista, as zonas da capital, bueno, que é unha mistura máis cosmopolita, sendo unha pequena cidade, unha pequena capital, non vos vayades a creer que eso é Londres ou Dakar, nin sequera, ou Avillán, por exemplo, que son cidades moito máis grandes. Bisao é unha cidade, no fondo, moi pequena, un país de tamaño un pouquiño máis grande que Galiza, pero con menos poboación que Galiza. E diría que o máis parecido é eso, a diversidade e riqueza cultural que me atopei noutros sitios, comparado con Centroamérica, a seguridade. Este é un país bastante seguro, a pesar da inestabilidade política, dos continuos golpes de Estado, é un país onde podes ir pola rúa tranquilamente, ir a calquera bairro a calquera hora. Bueno, o millor do país é a xente e a súa hospitalidade. Genial. Xavi, ademais dos vínculos creados pola cooperación ao desenvolvimento entre Guinea-Bissau e Galicia, sabes se existen vínculos a nivel académico, económico, institucional? Bueno, entendo que seguramente sí, porque bueno, é un caladero pesquero de referencia da Europa e concretamente da flota galega, o cual, bueno, xa dicindo todo un pouco, se respetasen máis as vedas e tal, pois viría millor para o país e para a súa riqueza e a diversidade. Sin dúbida. Pero diría que basicamente que eu saiba, que tamén xa te digo que eu estou agora bastante nunha zona aillada, non estou na capital, no día a día da capital, pero diría que pesca e despois os proxectos de cooperación, da cooperación galega, que sí que teñen presencia e financian bastante proxectos, as distintas institucións, tanto a Diputación, Xunta, o Fondo Galego, bueno, sei que a universidade, porque ademais seino porque o que gañou o proxecto é un antigo bueno, traballaba conmigo, Aladi, que está casado cunha rapaza de Ourense, os que tamén saúdos andan por aí. Sí que gañou un proxecto super interesante en Bafatá para dar auga. Bafatá é unha das, diría que a segunda cidade máis poboada do país, e todo un bairro vai a recibir auga a través dun sistema novidoso que este colega que é técnico de auga pois conseguiu gañar, que creo que ten financiamento da Universidade de Santiago, pero non hai moita relación, vaya, non que eu saiba, igual estou errado. Nada, igual como con outros países de continente africano, como Senegal e como Cabo Verde, como falaban as compañeiras, sí que hai unha relación moito máis nutrida, quizás. Entón, en este caso con Guinea-Bissau sí que se nota que no es tan rica en este caso. Xavi, ya nos acercamos máis así á parte final de esta pequena conversa, pero antes de facer estas dous últimas preguntas, gustaríame saber como poderíamos ou como crees ti que estando ali, como poderíamos proxectar Galicia en Guinea-Bissau? Hai algo que pudiera ser especialmente chamativo de nós en Guinea-Bissau? Bueno,
sempre o digo, a min a primeira vez que escuitei Tina, que é unha música tradicional que aquí cantan as mulleres, cunha percusión moi rudimentaria que é basicamente un bidón de auga cunha cabecera, e con eso fan música e cantan. Eu a primeira vez que asistín a lembroume moitísimo as cantareiras nosas e as pandereteiras. Eu creo que pode haber unha conexión bastante importante, alén da lingua, por suposto, no tema cultural e musical. É un país onde a música está no centro. Guinea-Bissau é un país onde todo o mundo, bueno, dalle unha importancia bastante a música e as expresións culturais, danza, pintura, bueno, poesía. Diría que por aí pode haber conexión, e sobre todo para min sempre se o Gallá tivese un vídeo ou tivésemos tempo para poñervos aquí de como cantan as mulleres ali e como cantan as mulleres aquí na Galiza, e as similitudes son abraiantes. Genial. Entón, a través da música es donde se siguen facendo esas Eu creo, conexións. eu creo que sí, porque ademais, bueno, igual que na Galiza son cancións, bueno, populares, onde se usa tamén a sátira, a sorna, bueno, xa te digo, ten o seu punto de similitude moito interesante. Pois si temos oportunidade, nunha próxima ocasión sí que falaremos de isto tamén. Pois sí. Nada, só para pechar, Xavi, sí que me gustaría que destacaras positivamente 3 ou 4 cousas de Guinea-Bissau para cerrar con algo así, bueno, de positivo. Bueno, o que vos digo, xa vos lo dixen, a súa xente, a verdade é que en xeral a xente é super hospitalaria, un país extremadamente hospitalario, a súa diversidade, a súa riqueza cultural, o arquipélago das Villagos é espectacular tamén, ten un arquipélago con máis de 80 illas, moitas delas despoboadas ou usadas só para ritos de iniciación ou para cousas sagradas deles e delas. Diría que as cousas máis positivas serían, sí, a súa xente e a súa diversidade e riqueza cultural. Xa te digo, aquí é moi habitual que a xente fale varios idiomas, sabes? E moitas veces non se pon en valor iso. O sea, aquí a xente fala o seu idioma, se xabalanta, fula, mandinga, fala o criol, fala o portugués pois que estudian na escola, e despois falan o francés ou chapurran o francés porque estamos nunha zona de francofonía onde tamén é bastante. E despois, ademais, teñen unha facilidade para os idiomas que é impresionante. Eu lembrome viaxando con Luisiño, con amigos, con papis, chegando a zonas así de Mali, rapidamente eles cos seus idiomas empezan a isto é pel, isto parece bámbara, isto. Bueno, é a verdade que impresionante a riqueza cultural que teñen, a riqueza lingüística que moitas das veces non se poñen en valor porque, bueno, non son linguas coloniais e parece que non contan ou contan menos. É que ademais a tradición oral é moito menos Moi recoñecida que a occidental. total. Así que, nada, moitísimas gracias, Xavi, por esta pequena conversa. Nada. Foi un placer, a verdade, terte aquí e nada, damos por finalizada esta pequena conversa. Adeus. Veña, graciñas, chao, chao, chao. Obrigados, Cintia e Non sei Xavier. si Obrigado, Igadi, tamén. Un 10 en síntese e un 10 na entrevista. Moitísimas